Pazo Blanco, presidente da Asociación de Toiteiros do Río Forelos de Melide, e vamos vos explicar, na medida do posible, como se fan os distintos materiais cos que pescamos as troitas en Galicia. Basicamente, vamos coller un anzuelo triple que consta a continuación de corpo, leva unha boliña que simula unha cabeza e leva unha paleta que lle dá movimento a tal. Isto é unha culleriña. Aquí, no anzuelo triple, agora vamos montar unha mosca que se pode montar de distintos colores. O material que vai levar vai ser fío e cuello de galo. Son moi conocidos os de León, pero nós aquí en Galicia temos cuellos e galos tamén moi bons. O cuello que vamos a utilizar é un cuello daqui na terra de Melide. Galos de Mos. Para montar as culleriñas consta do seguinte: ás veces, según a temperatura da auga, na época do ano que esteñamos, hai que recoñecer que a pesca aquí empeza a mediados de marzo e termina a finales de xullo. Entón, a paleta, o corpo ven sendo o mismo, pero a paleta é de distintos colores. Pode ser blanca, pode ser color cobre ou pode ser amarela. Isto permítenos xogar no río, según hai ríos con augas moi claras, hai ríos con augas máis oscuras ou tomadas, e según a época do ano, como dixen antes, vamos traballar con unha cucharilla ou outra. Casa máis luz ou casa menos luz. Tamén, xa cando o río vai baixo, xa ten augas demasiado claras, a culleriña está formada por un anzuelo de 3 triples, un triple, corpo, ten aquí unha boliña redonda pequena que semella unha cabeza, e as paletas. As paletas poden ser de cobre, blancas ou de ouro. Ao mesmo tempo, según a época do ano na que vayamos a pescar e según o nivel de augas, isto permítenos barasar distintas posibilidades. Nós, ao mesmo tempo, acostumamos a queimar as culleriñas para cando o río leva augas claras e vai moi baixo. Según a época do ano, nós acostumamos a queimar a culleriña, a paleta, tanto das blancas, as douradas e as de cobre, pois queimámolas con folla de eucalipto, con unha folla de laurel ou con uns mistos. Isto, cando se queima, hai que queimalas polo menos 15 días antes de utilizalas, para que quede consistencia no color na paleta, senón as 2 ou 3 veces de estar pola auga, pois perdería. Vou coller unha culleriña dourada, de ouro, como dicimos nós, e vamos a facer unha mosca aquí na tripleta, conocida polos troiteiros como falangista ou matona, porque leva 2 corpos. Leva a final do corpo vermello e na súa cabeza negro. Damos un pelo. Cortamos o pelo a medida máis ou menos aproximada que lle queiramos dar de corpo, e collemos o fío. Empezamos polo color vermello, empezamos a darlle voltas aquí na tripleta para que se vexa que vai collendo. Este é un proceso que normalmente nós realizamos durante o inverno, os sábados e domingos, e tamén lles enseñamos aos rapaces máis novos a que se vayan acostumbrando a facelas. Despois cada un, na medida do posible, fainas ao seu gusto. Agora voulle facer un triple nudo para asegurar o corpo. E despois vou empezar a darlle a parte da cabeceira de color negro. Cortamos o fío. E aquí queda un sobrante pequeno
que lle deixamos, porque despois o único que lle vamos facer, vamos pasar para o lado de atrás outra vez e vai de quedar como un rabo. Collemos o fío negro, vamos a empezar a darlle a cabeceira, empezamos na mitad da tripleta do anzuelo e seguimos dando voltas hasta a cabeceira. Pouquinho a pouco vemos como vai collendo todo o corpo. Cortamos o sobrante do fío negro e agora collemos a pluma para poñerlla e darlle o corpo. Empezamos sempre donde se xuntan os dous colores, pulsando co dedo índice e collemos e damos corpo outra vez, damos unhas voltas máis de fío, do fío negro, cubrimos o sobrante hasta a cabeceira e agora cas pinzas ou tenazas empezamos a darlle o hackle. Vai. Damos voltas, canto máis pequeniño mellor. E unha vez que acabamos, vamos a asegurar con outras voltas de fío negro, dándolle forma á cabeza. E con 3 nudos acaba rematando. Hainos que non fan con 2 nudos, pero desfaise moito, entonces é máis seguro meterlle 3 nudos. Tamén hai quen lles bota na cabeza un pouquiño de pegamento deste lotite, ou tamén con barniz de uñas das mulleres. Vemos, agora cortamos o sobrante. E temos a culleriña montada. Vese o corpo. Agora vamos queimar unha culleriña con folla de eucalipto, e como dixen antes, isto é un proceso que hai que facer 15 días antes aproximadamente de utilizala, pero que si temos que ter en cuenta que as follas de eucalipto teñen que estar recollidas dun ano para outro para que teñan ben secadas e non teñan nada de humedad. Ese como... Isto fai aire, que se o fixera dentro ardía ben. Ben, hai valer. Vamos dando calor, dando voltas, vamos ver o proceso como pouquinho a pouco a culleriña vai ir ennegrecendo. Mátase o brillo ese que tiña. A Asociación de Toiteiros está fundada desde o ano 2005. Nacemos, pois como a maioría das asociacións que nacen polo mundo, por unha necesidade. Considerábamos que o río Furelos, neste caso, estaba enfermo e tiña falta de cuidados. Nós agora somos, desde o ano 2006, entidade colaboradora da Consellería de Medio Ambiente da Xunta de Galicia. Temos o río conveniado dende o 2007 e xestionamos xunto ca Consellería pois todo o que pasa neste caso no río Furelos. Temos o recoñecemento do Concello do Porriño, ano 2006, recoñecemento como experiencia exemplar da Fundación Félix Rodríguez de la Fuente, ano 2009, Premio Estrueiro porque pasa aquí,
ano 2011. Isto o único que nos anima é a seguir co noso traballo en defensa do río e do medio ambiente e en transmitir todos estes coñecementos que nos foron transmitidos a nós, transmitirlos ás novas generacións para que podan disfrutar do río, que podan pillar troitas e, por suposto, que nas queira soltar, pode soltalas, que eso está permitido por lei. Apagamos. Ora, este secado pois dura entre 4 e 5 días para que dure ben e para que quede fixo 15 días mínimo. Bueno, hoxe rematamos aquí facendo a culleriña e agardamos vernos o próximo día pois no río ou en calquera das outras actividades que facemos. E a continuación quero facer un chamamento a todas aquelas persoas que vayan ao río, seña pescadores ou non, a que manteñan o entorno limpio, que igual que levan unha bolsa con un bocadillo e con a lata de cerveza, pois que a traigan baleira, que traigan a lata de cerveza baleira e que a tiren despois nun contenedor e que non a deixen todas estradas ali polas beiras. Sin máis, boas tardes e hasta a próxima.